A cea organizada para o vindeiro martes 14 de agosto a partir das 10 da noite desenvolverase a carón do local social na pista polideportiva da Ponte de San Francisco. A finalidade non é outra que tratar de recadar o máximo de fondos posibles para a Asociación Galega de Heteroplasia Ósea Progresiva, polo que dende o colectivo fan un chamamento a participar nesta iniciativa cun marcado carácter solidario. É unha data propicia porque é víspera de festivo e esperamos que a afluencia de xente, dado a festividade do día seguinte e dado o formato do propio evento de cena ou non, e concerto ou non, me refiro que o que veña a cena pode vir cenar e marchar, e o que non quere vir cenar pode vir despois ao concerto sin ter que vir cenar, ou o que queira pois pode, por suposto, facer as dúas cousas. Como complemento e para que a velada sexa aínda máis levadeira, terán lugar tamén diversas actuacións musicais. Agradecementos por parte da Asociación das Pop tanto a asociación, a Bise dos Remedios, aquí está o presidente e Julio tamén representante, además do Concello de Noia, por sempre poñer as facilidades, non? Cando levamos ano e medio facendo actividades e, bueno, a veces hai xente que nos axuda máis e outra menos, en este caso son todo facilidades, tanto por parte da asociación como por los veciños, co cal é unha maravilla facer aquí calquer tipo de evento. Agradecer tamén os artistas, a Miriam Agraso, a Diego Rey, a Chiña, a José, que vai ser o DJ que vai a pechar a noite, e a todos os patrocinadores que fan posible que podamos facer isto. Detrás de cada evento, ainda que sea benéfico, hai unha serie de dificultades, unha serie de gastos, como son equipos de sonido, equipos de luces, os seguros de responsabilidade civil. Entonces, bueno, os patrocinadores fan posible que podamos facer fronte a todos estes gastos e recaudar fondos para a investigación de heteroplasia ósea progresiva, que é o noso objetivo. As entradas para poder asistir á cea xa están á venda, podéndose retirar nos establecementos comerciais que son colaboradores habituais desta asociación, como son Trisquel, Gominoia, Recuncho das Chuches, Taberna O Siglo, Panadería Ponte de San Francisco e na Peluquería Sas.